Vamos crear unha imaxe para Instagram utilizando Canva. Comezamos por corrixir o noso texto. Se está nunha lingua estranxeira, podemos facer unha tradución para comprobar que o significado é correcto. Iniciamos Canva. Podemos inscribirnos coa conta de Google. Clicamos no botón azul de arriba na dereita e escollemos Post para Instagram. Podemos partir dun cadrado branco e ir inserindo imaxes, textos e outros elementos da barra vertical esquerda. Tamén podemos usar un modelo predefinido dos moitos que ofrece Canva. O problema é que varios deses modelos só se poden usar se temos conta premium, é dicir, de pago. Outros pódense usar pero presentan unha marca de auga que xeralmente estraga o resultado final. Unha vez escollido o modelo, só resta inserir o texto, mudar o tipo de letra, tamaño, cor, posición etcétera. Lembrade que sempre se poden inserir outros elementos na barra vertical da esquerda: adornos, frechas, gráficos, iconas, imaxes cargadas por nós, etc. Para finalizar, clicamos no botón Compartir de arriba na dereita e descargamos en formato PNG. Xa temos.